pedagogía, que sempre é un placer inaugurar actos deste tipo, especialmente cando se refiren a persoeiros de relevancia. Estamos de centenario e de celebración. Centenario que ten que servir para lembrar, para ler por primeira vez, para reler, para honrar, para resaltar o contributo dun home que xogou un papel imprescindible na construción colectiva do que somos na actualidade e do que queremos ser. Xenaro Mariñas del Valle é unha grandísima figura de noso do século XX, como grandísimo é o tamaño do seu descoñecemento. Non é, en absoluto, unha figura nen coñecida, nen recoñecida, é un nome que formou parte, mesmamente por circunstancias, nun caso moi explicáveis, vinculadas ao desenlace da Guerra Civil Española, mas despois xa non vinculadas a este feito causal, a esta fractura histórica, senón vinculadas a como aquí a institucionalización autonómica, lamentablemente, non se montou sobre bases históricas respeitosas coa historia nacional galega e con todo o que ela produciu. Entón, personalidades como a dele, en menor medida, grazas ao seu magisterio e a que efectivamente puido na derradeira década da súa vida ter un fecundo tamén magisterio, desempeñar un fecundo magisterio extraescolar do Ricardo Carballo Calero, mas personalidades como as deles que se mantiveron absolutamente fieis a aquel programa, a aqueles principios do nacionalismo e preguerra, pois naturalmente non podían ser ben admitidas nen polo holding cultural, nen polas capelas, nen polos cenáculos ou post-cenáculos piñeiristas, nen por a oficialidade que efectivamente estaba endogámicamente autoalimentándose e sendo moi pouco respeitosa coa nosa historia. Un terzo texto de 1986, dicir, outro ano antes, figura na mesma publicación e é un texto que está bastante esquecido. E diz: habemos de acentuar a nosa atención sobre as publicacións dedicadas aos escritores clásicos da literatura portuguesa, xa que atinxen marcadamente a nosa propia literatura galega. Toda literatura que se prece aséntase sobre un seu período de madurez que apelidamos clásico, e a él debe dirixir a mirada todo o que pretende estudala ou ocupar un lugar no estamento das letras. Mas non de ningún xeito para inmobilizarse nos seus esquemas e cánones estilísticos, únicamente para non se perder de sí, para non utilizarse en expresións extrañas. Carecemos de clásicos galegos a consecuencia dun secular desuso literario da lingua, e a carencia desa áncora estabilizadora desvíanos cada vez máis do noso propio ser e sentir. Deixando de lado emotividades que todos sentimos, habemos de admitir, mesmo que doa, que os nosos maiores bultos literarios se expresaron en lingua castellana e que en galego non se encontran paralelos ao padre Feixó, dona Emilia Valle-Inclán e actualmente un Cela ou un Torrente, todos tributarios dos clásicos castellanos. O que daría de sí a comunión dos escritores galegos cos clásicos portugueses está por ver, mas dada a afinidade espiritual e lingüística que nos irmana coa ribeira atlántica en maior medida que coa seca meseta ibérica, cabe supor que a nosa aportación ás letras galego-portuguesas non sería de valor inferior ás que levamos feito ás letras castellanas ou, de preferilo, españolas. Con humildade e con consciencia, nos tempos en que non existían as carreiras literarias en lingua galega, nin os grandes premios literarios, nin os dereitos de autor, nin case o teatro profesional. Levaba don Xenaro 90 anos construindo a súa tentativa a dun espírito revoltado, exemplar, leccionador, e vivindo a pé de obra os problemas do seu país. Xenaro pensou máis no público do que no autor, na súa condición de leitor antes que na de escritor, na personaxe teatral antes que nos xéneros, na falacia do realismo ou na dimensión política e nacional do teatro. Nunca evitou os grandes temas, a cuestión religiosa, a morte, a emigración, a rebelión, o autoritarismo, a desobediencia, e esa idea de revolta que paira no conxunto da súa produción textual. En Mariñas está a cuestión fulcral da lingua, a cultura viva que lle percorre as veas e os pesadelos ficcionais.
El aboga por un galego culto, por un idioma que venza as fames e as lagoas na casa común. Citado, llego oidor, heresía ninguna, dúbida ninguna, simplesmente neguei a existencia do tal punto. Iso que idolatrades, representado pola intersección de dúas liñas, asentado que as liñas non teñen extensión nin grosso, a súa intersección é nada. Blasfemia! Eu profeso! Eu mato! Acouden, señores, acouden! Haxa orde, orde que o principal, sin orde a xente non traballa, os negocios non prestan, a bolsa deste, a ruína, ante todo orde, orde. Mientras non demos conta de todos os intelectuais, non haberá orde nunha leira. Si permitimos o ataque ao credo venerado de todos os triángulos decentes, abriremos as portas á anarquía. Atranquemos as portas, pero sen violencias, cuidando non as escontellado, non escaleno a rectificar, non si non escaleno. Que beneficia tira vostede desas entelequias? Non procuro beneficio, apenas a verdade.